Enche mineas dos mans, en o centro da cabeza, e as augas residuais na barriga lle reventan. Este me correi do lixo, do que o Méndez fixo arte, ben merecido que o temos, ninguén pode anoxarse. Non hai máis que botar ollo, osaré de mailosar, bolsas e augas porcas, moito hai que depurar.